antes de que digades nada, xa o digo eu, está un pouco abandonada. Estou na horta de Vimbios, estou regando, sí, e quería ensinarvos a diferencia entre a zona que acolchamos con la e a que non foi acolchada con la, pois por falta de tempo. En cada unha das zonas, sobre todo nos primeiros que plantamos, todo foi acolchado con la. De aquí para aquí non hai acolchado de la. Que é verdade que aquí pois as ervas son bravas. Nesta zona de aquí o acolchado é moi pouco espeso e como podedes ver, as ervas tiraron para arriba. Sen embargo, aquí o acolchado se nota que é moito máis grosso e aguantou moitísimo mellor. Creo que tamén a zona onde hai lá aguantou moitísimo máis a humidade. Obvio, vendo como se encontran ahora mismo os vimbios despois de non telo regado nada, absolutamente. Esta zona de Salix-alba foi plantada este ano e a continuación hai máis Salix-alba que prácticamente non se ven pola altura das ervas. Estes manteñen os brotes con follas e verdiños e estes en cambio pois están pasando bastante mal. Iso o acolchado de lan, pois non sei se é a solución ideal para as ervas. Non quero poñer malla de plástico, pois, bueno, igual me pode ir servindo. Habralle que ir dando voltas e pensamientos. Chao.